Desta volta instalaremos un Windows 11 con tuneos varios que afectarán a Cortana, actualizacións automáticas, tamén efectos visuais. Faremos un sysprep e tamén unha clonación enlazada. O primeiro de nada será crear a máquina virtual. Vale, poñemos o nome, Windows 11 plantilla, isto, aula 32, vale, e escollemos a imaxe. Nós xa temos aquí na infraestructura do centro imaxes descargadas, pero bueno, que sepades que as ISOs son gratuitas dende a web de Microsoft. Vale, se tedes algún problema xa vos deixo as ligazóns a estas ISOs. Lembrade saltar a instalación desatendida e por defecto xa nos pon os 4 GB de RAM e as 2 CPUs que precisa esta máquina. Poñemoslle o tamaño, que serán 100 GB, vale? Aloxamento dinámico, non queremos aloxamento fixo, aínda que teña mellor rendemento, pero bueno, por problemas de espacio escolleremos dinámico. E xa estaría. Importante, vámonos a poñer en rede interna porque non queremos que se conecte a internet. Esta instalación, se se conecta a internet, é escandalosamente grande, aparte que tarda moitísimo. Entón, escollemos a rede interna, o nome que nos interesa e arrancamos a máquina. O primeiro que nos pregunta é que se prememos unha tecla para iniciar dentro do CD, neste caso facémolo, e a primeira ventana é a de escolla do idioma, damos a instalar, aceptamos os termos de licenza, dicimos que é unha instalación personalizada porque queremos utilizar todo o espacio en disco e comeza a instalación. E comeza o primeiro dos reinicios. Despois dun bo rato e varios reinicios, continuamos coa instalación. Primeiro escollendo o país ou rexión, despois a distribución do teclado, se queremos agregar algunha segunda distribución. Como é unha instalación en rede interna, detecta que non ten internet e lle dicimos que queremos continuar con dita configuración. Escribimos o nome do usuario, que no noso caso será usuario. Non introducimos contrasinal para que sexan inicios máis rápidos, vale? Lembrade que isto forma parte dunha tarefa de dominios e será para utilización en clientes, co cal de momento non precisamos contrasinal, vale? E ora ben, pois o típico, o da ubicación, se queremos atopar o noso dispositivo, os datos de diagnóstico, mellorar as entradas, obter experiencias personalizadas, publicidade. E rematou. Podemos ver que xa inicia a sesión. Vale. Ahora o que nos faltaría sería realizar ese tuneo de Cortana, de actualizacións automáticas, de, bueno, experiencia visual e as Guest Additions.